Esa diferenza nos abrazase. Camaño fai preguntas do que nos explica e do que nos ignora. Ese non foi verdade. Se o que conta Homero non foi así. Que pasou en Miranda? De que se lle prohibiu falar a Felipe de Amancia? O coñecemento é unha experiencia física. Descríbeo en Morgana en Esmelle. En Merlín provoca un arroubo próximo á turbación. En Viviana é éxtase e xúbilo ostentoso. Inclinámonos a pensar que na narradora e xornalista tamén, tan propensa ela ao xúbilo e a materialidade dos afectos. Unha experiencia afastada en todo caso desa zoldra fétida que describe na novela. Lembremos, a sabedoría é como a auga, ou flúe enchoupando as terras polas que pasa, ou se fica quieta e estancada, convértese nunha zoldra fétida que só alimenta insectos dañiños e da que flúen nocivas miasmas. Por iso a radio. Fronte á sabedoría maiúscula dunha elite, a democratización da cultura e do coñecemento percorre o inicio da historia da radio. A radio da cultura de Begoña Camaño colectiviza o pensamento, escoita a dignidade dos corpos que toca. Dixo ela falando de cultura. É fundamentalmente unha actitude, unha forma de estar no mundo e de querer comprender todo aquilo que nos rodea, e xa que logo a antítese da indiferenza. Aí, na antítese da indiferenza, nesa interrupción da indiferenza, é onde o mundo toma forma. A homoxeneización é indistinción, é xordeira. A cultura da radio débese a ese lugar que interrompe a indiferenza e no que procede outra enunciación.